Que tal? Moi boa noite. Un saúdo de novo en da televisión local onde hoxe nos toca falar de fútbol, pero nos toca falar dunha xuntanza vintage, histórica, emotiva, como queráis chamar. O caso que a xuntanza, que ademais se vai repetindo ano a ano, dende comezar aí creo que 4 anos, unha xuntanza de xogadores, digamos, do Endesa, por resumir, pero evidentemente falamos de máis equipos. Connosco está José Antonio Pena, moi boa noite. Hola, boas noites. Pois o dito, por simplificar, porque a xente chama Endesa, é a xuntanza de xogadores do Endesa, pero aquí falamos de todo, desde Calvo Sotelo, Endesa, Club Deportivo As Pontes, hai moito que cortar aquí. De todo o fútbol pontés, aquí caben todos. Cabe que foi Calvo Sotelo, que foi o Primitivo, Endesa, As Pontes e As Pontes. Toda a xente que pasara polo fútbol de As Pontes, que evidentemente é moitísima, imposible xuntala, pero é importante que haxa xente de cada unha das etapas, iso sí o conseguides. Evidentemente. Como curiosidade, pois, na primeira que fixemos había dous extremos, que era o de maior edad, José Pan, que vive en Rábade, 86 anos, e o máis joven, 20 anos, que hace unha diferencia de 66 anos. Eso é bom, que poden compartir mesa, mantel, xente reciente, xente nova, e xente xa que fai anos que estuvo por aquí. Sen embargo, cando a xente ve a convocatoria destas, como te dixe, para todos, pero, sen embargo, parece que chama máis a xente que xa está desvencellada, a xente que xa se foi de aquí ou que xa non está ali, pois volver a ver os amigos. Que están aquí parece que teñen menos necesidade, porque se ven máis regularmente. E o bo é, como diste, que estean todos. Os que están para contar como están as cousas, os que se foron para contar como eran. Evidentemente. O objetivo é eso, o objetivo é volver a xuntar xente que fai anos que pasou por aquí, e máis, había xente que facía máis de 30 anos que non se veían. Eso é moi emotivo, eso é poder recordar outra vez etapas que se pasaron, boas e malas, como de todo, evidentemente. Eso é importante. Nosotros creemos que o objetivo en concreto é ese. Ojalá podéramos abarcar todo o fútbol pontés. Refíreme tamén ao fútbol base, pero eso é imposible, porque son tantas categorías que é imposible. Entón, enfocámoslo ao primeiro equipo, ao equipo femenino, e agora estamos tamén a ver se poden acudir os veteranos do club. Isto non é que seamos etilistas e dicir, non, estes sí e aqueles non, non, moito menos. Ojalá podemos facer abarcar todo o fútbol pontés, que decir os nenos tamén, pero... É certo o cambio de nomes, que cambiaron moitas cousas no fútbol neste tempo, pero poucos deportes esa ventaxa de que houve realmente só unha realidade de fútbol en As Pontes. Fala todos os deportes e houve equipos diferentes de fútbol xa na historia, de baloncesto, por exemplo, de hockey mesmo, pero falando de fútbol, puido cambiar nome, pero sempre houve un equipo de fútbol de As Pontes, e iso tamén é importante. Evidentemente, evidentemente. Hai fotografías, porque fixemos exposicións de fotografías antiguas e modernas, claro, así como vídeos. Hai, creo recordar que no ano 1939, o primer equipo que había nas Pontes, que era o Club Deportivo Juvenil. Hai fotografías deses. E máis, onde estamos agora ubicados, aquí dentro do Concello, aquí era o campo de fútbol das Pontes. Sí, sí. Pois a cita é, como sempre, no lar, pero, bueno, se parte o lar, hai unha foto obrigada que no lago, por exemplo, así que supoño que un pouco o programa de todos os anos, non? Evidentemente. A idea que temos é, se o tempo nos acompaña, é facer unha fotografía de grupo conmemorativa da fecha e facerlo no lago, porque evidentemente creemos que ahora mesmo é o icono das Pontes. Despois, ter a xuntanza no lar, poder compartir toda a... Porque dicimos o lar porque ven moi ben para todo isto, porque botamos casi, se pode dicir que 9 horas, 8, 9 horas ali. Entre que chegamos, tomamos o vermú, charlamos, incluso houve, os demais anos, houve no cine do lar, unhas imágenes de resúmenes de partidos, que aquí tamén tivemos a colaboración moi boa da televisión local de As Pontes, que nos aportou vídeos de épocas pasadas. Entón, non hai prisa, estamos aí, nadie nos bota, non é... Por exemplo, é un restaurante que se non queres non vai estar ali 5, 6, 7 horas. Claro, que se nos atemos ao programa, pois mira, se chega, se toma un vermut, logo se fai a foto, logo se come, listo como programa. Pero aquí importante é a sobremesa, é dicir, unha vez remata o programa é cando empeza a xuntanza, non? Exactamente. E contar anécdotas, historias, épocas pasadas, e bueno.
De todo, da xente que xogou neste campo da feira onde estamos ahora, como te dis, ata a xente que chegou a enfrontarse a xogadores míticos da primeira división, aquelas fases de ascenso a segunda B, aquel mítico Castilla o que estivestes a punto de eliminar, aquel Celta que estivestes a punto de eliminar, creo que estabas ti de delegado na Copa, a un gol a 10 minutos de clasificarse. Empatamos a 0 nas Pontes, en Vigo, estábamos a unos. Creo que foi Gudelo que marcou o final, de feito. Sí, 2-1. 2-1, sí, moi curioso. De feito, estamos dando pola TVG e podémoslo seguir todos incluso. E a fase de ascenso a segunda foi con Rodríguez Vaz de entrenador, foi unha época moi boa. Evidentemente, iso é claro, porque o fútbol, antes estábamos en segunda B, agora non estamos, pues, a verdade é que a parte económica é importantísima, se non hai diñeiro non se poden traer bons xogadores. Entonces, aquela, pues, encontramos, fixes un bloque moi bon. Calquera tempo pasado non sei se foi mellor, foi diferente, desde logo te dixo. Exactamente, diferente. Eu nunca valoro, cada época é como é o que é e como é. Agora mesmo, pois, toca estar en primeira regional, pois... Pero como se ve agora? Con alguén que saboreou visitar estadios míticos, enfrontamentos míticos, aquí vieron xogadores que chegaron a xogar a nivel internacional, a enfrontarse o Endesa e daquela, como se valora agora ver un campo relativamente desanxelado, ver a primeira, ver encima do equipo está sufrindo? É o que toca, isto é... Pasou máis clubs e volveu a resurgir co tempo. Eu creo que este club nunca vai morrer, nunca vai morrer. Estará un pouco máis arriba, un pouco máis abaixo, pero eu creo que vai... Eu creo que este pueblo que pode manter o equipo en terceira, sufrindo, pero en terceira que podría estar. Pois mellores etapas virán, porque un clube máis que un primeiro equipo, evidentemente, aí temos as categorías de base que siguen sacando rapaces, é cuestión de esperar que veña unha fornada axeitada, que se dé a oportunidade, supoño, pero por instalacións, por infraestructura, por implicación, o Asponte sigue sendo unha referencia por aí adiante. A xente estará na cuestión onde está, pero di a ver, detrás hai músculo. Evidentemente, para min concretamente, eu creo que para todo o mundo que leva isto do fútbol, é un orgullo que das Pontes están salindo moitos xogadores. Non quero nombrar a nadie porque sería... Sí, porque se nos quedaría, pero todos temos en mente nomes. Chámese Pisco, chámese Quique Fornos, chámese Carballero no seu momento, en fin, que saliron moitos xogadores e vos, e sobre todo que é importante, o que a mí me transmiten algunha xente é que todos que salen de aquí xente a práctica de bons xogadores moi formales, é boa xente, que é importante. E ahora mesmo están salindo moitos nenos para o Racing de Ferrol, para o Lugo, para o Deportivo, iso é... Pois toda esa xente, esa referencia histórica, os verán xuntarse nesa xornada, dicíamos o 1 de xuño, hai tempo ainda para notarse, non? Sí, concretamente sí. O 1 de xuño e temos para notarnos ainda 2 meses, entonces. A fecha en concreto é o día 20. A data é o 20, o 1 é cando se acaba para notarse, claro, me refería. Temos, bueno, non sei se 1 de junio, o último día para apuntarse, se son unha semana antes, non teño claro ainda, non? Pero iso facémoslo porque queremos ir cerrando, concretamente nesta ocasión vai existir o presidente da Real Federación Galega de Fútbol, Pablo Prieto, vai existir o deputado provincial de Deportes e Mocedade, Antonio Leira, o presidente da Diputación e alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, e a concejala de Deportes das Pontes, Elena López, que para nós é tamén un orgullo que nos acompañen. Evidentemente acompañaron a institución mítica en As Pontes, por exemplo, agora te aumento o cartel que tedes, está inzado de escudos. Ao final é o que dicíamos, un único clube, unha única formación de fútbol en As Pontes, pero houve un montón de escudos, si é certo que, por exemplo, en Indumentaria prácticamente sempre igual, iso demostra ese arraigo que antes apuntábamos. É dicir, calquera que pense nas Pontes o identifica co fútbol de As Pontes, non con Endesa, nin con Carlos Sotelo, nin con Club Deportivo As Pontes, co fútbol de As Pontes, é un equipo renovado, punto. Sin embargo, ainda queda eso de que o fútbol era da empresa. Non, eso é cousa de Endesa, no seu momento Carlos Sotelo, depois Endesa, e o club é das Pontes. Debemos, quizás non teñe tanto arraigo como pode ter Villalba, como pode ter outras localidades que teñen máis. Aquí, non sei, sempre estamos un poquinho apartados, como se formos, como esa empresa, acabou a empresa e acabou o fútbol. Eso nunca vai pasar aquí. O que se acabou é o fútbol, que patrocinaba a empresa, que iso se notou. Evidentemente. E ojalá se pode chegar, que eu creo que eso é factible,
de que o primeiro equipo esteña composto de todos os xogadores das Pontes. Ojalá. Nese camiño ides. O que pasa que iso mellor tía que ter un proceso máis a modo, máis a lume lento e foi a lume alto, claro. Exactamente, que iso é... A xente nova en todos os deportes, ti tamén o sabes polo deporte que faz, de que ten que estar conxuntado entre xente veterana e xente nova que está integrando para que se vayan fogueando e facendo bons deportistas. Quédame saber un pouco como contactades coa xente. Antes me falas de grupos de WhatsApp, supoño que haberá dun ano para outros grupos, pero calquera de vos, supoño que un coñeza un, outro a outro, etc. E aí o boca a boca, creo que funciona mellor que calquera WhatsApp, ou non? Eu concretamente mandei 314 WhatsApp. Teño moitos contactos, con todos os que pasaron por aquí, casi teño, non un 80%, pero moi elevado de xente. E depois eso, de que uns a outros van transmitindo a xuntanza esta, para poder asistir e poder... Podes nombrar, por exemplo, de entrenadores, a segunda que fixemos, Pedro Rodríguez Vaz, Gerardo Molina, José López, Lemos, Manolo García, Marco Roca, Felipe Mieres, entrenadores que tuvo o club. Porque está aberto a xogadores, directivos, entrenadores, a que quera formar parte da estrutura do club. Exactamente, todo o que tuvo algo que ver co fútbol ten cabida aquí. Ojalá, como dixen antes, poderan ter cabida moita máis xente. Pero é imposible, é inviable. Ou queremos que é inviable meter todo o fútbol base aí, porque non é solamente unha temporada. Estamos falando que hai xente, sabémoslo, que, por exemplo, Cabreiro, Ropar, Santa Valla, Xarmade, hai moitos xogadores que pasaron por aquí. As plantillas están configuradas casi 80-90% xente das Pontes. E algún pensará, por que non teño cabida eu nesa comida? É moi difícil. Poder abarcar, non sei. Tamén pena estamos falando de xente de fútbol, iso implica unha cousa. As fins de semana non é o mellor momento para reunirse. Xa sei que o facede xa 20 de xuño, deberían ter acabado, pero hai moita xente que está dedicada, pois iso, como entrenadores que terán compromisos, xogadores que terán a que sexa torneos, ou incluso que adestran eles a equipos. É complicado, evidentemente, xuntar a todo o mundo. Sabedes que iso se vai a topar. Neso pensamos, cando puxemos as fechas, a do ano pasado, as 3 primeiras foron a segunda semana de junio. Esta trasladámoslo unhas semanas máis adiante, pensando nas fases de ascenso, que pode implicar xente que está en activa, de xogadores, entrenadores. Que pasa? Se prolongamos moito máis hacia o mes de julio, xa temos un problema de que a xente está de vacacións, teñen os nenos, os fillos que están de vacacións, do colegio. Se o facemos con antelación, están en competición. Entonces, creemos que é a fecha máis correcta. O isto non é nada novo na xente do fútbol, eu de toda a vida, a xente que está en deporte sempre vai cun calendario encima, porque as fins de semana non son como o resto da poboación, as fins de semana son cando máis compromiso hai, verdade? E máis, neste pensamos na Copa do Mundo de fútbol, de facela coincidir cun partido, entón, velo ali tamén, pero xa non somos capaces de cuadrar todo eso. Igual faría falta, non sei, é unha idea, unha asociación para aglutinar a veteranos, para aglutinar a xente que estivo no clube, non sei se algo pensastes en facelo, porque eu sei que detrás isto estás ti, está Pepe, pero é moito traballo para dous, non sei se o mellor algún día sacar unha comisión, algo, non sei se o mellor está tes, pero claro, vexo vos traballando sempre, a ti e a Pepe, pensei que era cosa dos dous. Neso pensamos, pero isto está aberto para que todo o que quere colaborar sin problema ningún, nosotros non estamos cerrados a nada, e máis, o club, isto non facemos as espaldas do club, o club está informado desto, e nós tomamos reunión con o Jaime, co presidente do club, para dicir a idea que tiñemos para facelo, e darnos o ok, porque pensa que é unha cousa boa. Ojalá habrá xente que non quixera axudar. Porque isto surgiu, fomos xogar a Polo do Carmiñal. Aí sabes que estaba o Bandín, é dai. E fixen un homenaje ali. Entonces, aí salió un pouco a idea de que, joder, pena, por que non hacemos algo para volver a juntarnos,
la gente que estuvo aí, que lleva años. E pois soupe por Manolo García, que no Bergantiños tamén facían unha. Soupe por Quique López, que no Lugo fan outra. E dixo, pois vamos a intentalo. E entón nesto estamos. Funcionou. A idea que temos, evidentemente, que vamos ter fallos, segurísimo. A nosa intención é facelo o mellor que sabemos, o mellor que podemos. Dicían as condicións de dedicarse ao fútbol e ter a fin de semana ocupadas. Outra, que non tes casa fixa. É dicir, esta xente que vai vir aquí, vive nun sitio e logo noutro, segundo onde xogara, o mellor están moi desperdigados, pero tamén ao revés. Tamén hai outros que se foron e que agora están aquí. Eu hai pouco xogaba, por exemplo, contra Carou, que estivo por aí adiante. Agora, por exemplo, alguén que podría vir, que está aí ao lado. Non sei se é un exemplo, Carou, que era outro. Supoño que eses casos son xente tamén que o mellor volve a casa agora xa a estar coa familia. Evidentemente. Por decir un caso, a persona que veo de máis lexos, veo do País Vasco, que foi Josu, que foi porteiro. Josu. Como caso curioso, houve dous casos de pai e fillo que asistiron ao evento. Josu e Samuel Martínez, que é o actual entrenador de porteiro do Somoza, que estuvo aquí tamén, neste club. E, por outro lado, estaba os dous Pan, José Manuel Pan, que estuvo aquí como delantero do centro, e seu pai, José Pan, que tamén estuvo aquí delantero do centro. É curioso que un pai e un fillo poden asistir a un evento destos. Pois son curiosidades que volveremos ter o día 20, quedanos tan só iso, decir que temos hasta o día 1 en principio para anotarnos. Como se faría para poderse en contacto con Bosco? Xa vai posto aí na... Pero bueno, aparte que no cartel daremos o número de teléfono, etc. Se alguén ten alguna dúbida, por exemplo, co acharse polo lar, o poñe en contacto con Bosco, non? Que onde vai ser. Exactamente. O igual é o máis cómodo. Xa lle puxemos aí de que o ven con Daxilo, o ven comigo, a través de chamada telefónica, para que podan consultar ou facer calquer pregunta ou anotarse, incluso a forma de pago tamén vai posto aí, non? Sí, porque eu creo que aquí non hai maior problema, todo o mundo vos coñece, todo o mundo vai saber, o maior problema está iso, en traer a xente de fora, non? Exactamente. Bueno, tamén seguro que veñen en grupos, non? Que hai xente que ven, pois vimos 4 de Lugo, vimos 3 de Ferrol, vimos 2 da Somoza, iso ocurre, non? E que eu estou facendo un pouco, bueno, que estamos facendo, implicando a algúns de... Porque senón, evidentemente, ven aquí agora, eu que sei, Samuel Martínez, que dixen antes, Samuel Seco, perdón, que é o xogador actual do club, con 21 anos, ponse aí e ponse ao lado de Nando, que ten 65 anos. E dices, que pito é que se non se conocen. Entón, se están implicando a xente de etapas, non? Por exemplo, Rubén Pardo, Dani Fernández, Chote, por outro lado, Andrés Freire, Pereira, Nando, para que teñan un pouco acomodados. E o que dicía antes ao principio, que de momento as mulleres nunca foron, porque claro, a mellor... 4 días tamén que tedes, é dicir, históricamente era difícil atopalo. Entón contamos a ver se esta vez se poden existir, e o veteranos igual, exactamente igual, a ver se... Sí, porque tamén foron un pouco como a Lagos de Ruidera, tiñamos os veteranos de cada cando, volvían a desaparecer, volvían a ir, ahora que por fin hai regularidade, sería o momento, non? Pois quero aproveitar de dar gracias á televisión local por axudarnos como nos están axudando nesta celebración, ao Concello das Pontes, á Diputación, ao LAR e ao club. O club tamén está colaborando, ainda que non directamente na organización, pero está nos axudando moito en moitas labores, que é importante. As grazas, evidentemente, son pola nosa parte, por transmitir estos veciños, que é ao fío ao cabo o noso cometido, e sobre todo por ter a sorte de falar cunha enciclopedia vivinte do fútbol montés, como ti que pasaches por todo, pena, que eu pasei por algunhas a partir que traballei aquí, finais dos 80, e recordo todo iso, pero claro, xa estabas ali cando cheguei, así que tens moitas cosas contarnos. Fai 40 anos. Pois, me gañas por uns. Pero, bueno, foi con satisfacción, con gusto, non, ao contrario, para mí isto é unha alegría volver a compartir, e por iso digo que esta xuntanza a min dame moito placer poder volver ver xente que facía anos que non había, e poder compartir historias, anécdotas de viaxes, de partidos, de... Pois isto transmítese perfectamente no que nos conta e en como nos lo conta Pena, o mítico delegado do Clube Deportivos Pontes. Hai 4 días onde estaba aí co brazal no campo, prácticamente. Sí. Grazas por achegarte ata aquí, moitísima sorte e moitos parabéns polo traballo feito. Moitísimas gracias a vosotros por poder compartir este momento. Pois nos agradecervos que nos seguirades unha noite máis. Mañá hablemos
cun novo tema, unha nova entrevista a noite. Mañá nos tocará falar, adiantámoslo xa, de música. Grazas.